A pulseira de Olivia. Onde está? Xa cho atopo eu, Ian. Nada diso, o premio é meu. Vale, pero date presa. Teño fame e aínda teño que atopar o agasallo para o aniversario de Francine antes de que empece a súa festa. Unha pulseira. Ai, pensei que ia ser algo bo. Eche mellor que bo. É o agasallo perfecto para Francine. Dasma. Por favor, por favor, por favor. Eu douche este plátano. É toda túa. Grazas, Ian. A Francine vaille encantar. É mellor que me vaia preparando. A festa é dentro dunhas horas. Pero a beleza conta. Non si, pulseira? Sí, está claro que a Francine vaille encantar. Encantar, encantar, encantar. Canto falta para a festa de Francine, papá? O tren sae da estación ás 14 horas. Chu-chu! Quere dicir que ás 2. Genial! Vou envolver o agasallo perfecto de Francine. Oh, e que? ¡Tachán! Vaslle dar a man. O que? Non. Oh! Ai, vaya. ¡Tachán! Ai, non! Desapareceu! A pulseira de Francine desapareceu. Seguro que a imos a topar. Onde a biches por última vez? Primeiro neste pulso, despois no outro. É que quedábame tan ben. Vale, vale, carameliño. Recordas onde estabas cando a biches por última vez? Estaba no baño. Xusto aquí. Vos credes que se coou na pía? Non, non, non. A non ser que sexa rosa. Ai, non! Está dentro. Collo eu. Papá, temos que sacala de aí. Non... non lle chego. O oco do desaugadoiro é demasiado pequeno. É moi pequeno. Para entrar neste lugar tes que ser super pequerrecho. Xo imagino. Non temas, pulseira. Aí che vou. Atopeina. Arriba. Xa a teño. Non. Non a teño. Non te preocupes máis. Coas miñas ferramentas sabemos arranxar o problema, vale? Lanterna! Lanterna. Chave! Chave. Vaya! Xa case está. A ver... Vou verse por arriba. Veña. Oi, oi! Estás ben? Sí, papá está ben. Pero non creo que poida sacar a pulseira a tempo para a festa de Francine. E que vou facer? Non podo aparecer sen agasallo. Algúnha cousa haberá que lle poidas dar. Nada vai ser tan perfecto como esa pulseira. Que lle vou dar a Francine? Lembras isto, Edwin? Daquela vez que Francine e eu fomos de acampada coa avoa? E
E isto de cando nos demos conta de que o zume de froitas silvestres era o noso favorito. Ai, que boas as cousas que recordan aos amigos. Un momento, papá tiña razón. Hai outra cousa que lle podo regalar a Francine. Unha pulseira nova, unha que faga eu. Pero mellor vou usar isto. E este lazo. Contigo quero compartir paseos, moños, tamén rir. Perfecta así é a amizade. Na praia tivemos diversión. Mira isto, parece un limón. Perfecta así é a amizade. Fixemos xuntas un traballo sobre aves e voar. Estivemos todo o día conversando sen parar. Macedonia con uvas quedará ben. Quixemos facer un gran pastel e botamos zume en vez de mel. Graciosa así é a amizade. Ao teu lado quero disfrutar, pasear contigo e acampar, xogar coa imaginación. Perfecta así é a amizade. Que che parece, mamá? Diría que lle vai gustar moito, moito, moito. Envolvea rápido, que a festa vai empezar. Feliz aniversario, Francine. Grazas, Olivia. Podes abrilo agora se queres. Vale, que ben. Unha pulseira. Fíxencha eu, con cousas que compartimos. Ei, isto é che da montaña rusa. E isto da exposición sobre as grúas. Ai, Olivia, encántame. Hecho o mellor presente de todos. Grazas. Olivia, Olivia, papá conseguiu sacar a pulseira de Francine. Prefires mellor esta? Non, grazas, Olivia. Esta é perfecta. Pero como princesa da festa, proclamo que esta pulseira debe ser levada por ti. Grazas, Francine. Quero dicir, princesa Francine. Non a vou sacar nunca. Vamos por unha pouca torta de princesa. E zume de froita silvestre. É un código secreto. Unha luz significa hola, Francine. E que significan dúas? Dúas, grazas pola pulseira. E thanks significan encantoume, é o mellor agasallo da mellor amiga do mundo mundial. E cal é o código para boas noites teño que ir para a cama e deica mañana á escola? Para iso non temos. Boas noites, Olivia, o día rematou. Non podo ir dormir, tantas cousas que quero facer eu. Deítome, non podo deixar de pensar en mañá e nas cousas que poden pasar. A montaña que escalarei, o cadro que eu pintarei, o cabalo que terei que domar, ou o trapecio no que voarei. Princesa, médica, escritora, astronauta, desde a selva ao ancho mar. E sen protestar vou seguir, pero eu non quero ir dormir. E aínda hai tanto por facer. Boas noites, Olivia.